Cada vez son máis coñecidas as escolas de ensino galego, as escolas semente, polo menos nos nosos núcleos urbanos, non? Son escolas de inmersión lingüística en galego que, no entanto, moita xente, mesmo persoas galeguistas, provocan algunha desconfianza, non? É normal que provoquen esa desconfianza, porque na Galiza é un sistema de ensino que ten moi pouca tradición, mas non así noutros países de Europa. Noutros países de Europa ten unha longa tradición e, de facto, está atestado neses outros centros de ensino que teñen un efeito moi benéfico para as crianzas, non? Por que provoca na Galiza certa desconfianza? Bom, pois, por dous motivos, fundamentalmente, non? O primeiro é que hai moitas persoas que son moi partidarias do sistema público de ensino e entón non gostan da semente porque non está integrada nese sistema público de ensino, e dúas, porque moitos pais e máis teñen medo de que sexa de inscrever as súas crianzas aí sexa de algún modo como afastalas do mundo real, non? Afastalas do mundo real que se expresa noutras linguas, non? O primeiro argumento que se dá, o primeiro motivo de desconfianza o do sistema público, eu penso que non ten fundamento, non? A maior parte das persoas que eu coñezo que inscreven, que integran as súas crianzas na semente, non só son moi partidarias do sistema público de ensino, sino que frecuentemente colaboran con el, e hai que ter en conta que este sistema público de ensino no momento actual non facilita que as crianzas podan manter a lingua que aprenderon na casa, mas penso que todo o mundo confía en que algún día sí que poda facilitar iso tamén, non? E o crecimento da semente, o crecimento deste modelo, poderá favorecer que o sistema público sexa asente en outras premisas que por enquanto non ten, non? O segundo argumento, o medo a afastar as crianzas do mundo real, eu penso que tampouco ten fundamento, non? E penso que é exactamente o contrario, porque para as crianzas, no desenvolvimento educativo das crianzas, é fundamental que elas entendan, que elas perceban a diferenza, que elas perceban a diversidade que hai na nosa sociedade dunha maneira armónica, dunha maneira conflituosa. Para integrarse na sociedade, eles teñen que ver a diversidade dunha maneira non conflituosa, non? E isto, en termos lingüísticos, hoxe só ofrece a semente. Por que o ofrece a semente? Bom, pois porque fundamentalmente as crianzas, cando se integran na semente, poden manter a súa lingua, poden expresarse na súa lingua, na lingua que aprenderon na casa, cos seus iguais, cos outros nenos e nenas. E isto é fundamental para elas, porque elas non queren ou non ten importancia para elas a lingua dos cartaces que hai nos corredores, a lingua que falan os adultos, como os profesores ou a dirección das escolas. Iso non é o fundamental para elas. O fundamental é poderen brincar e poderen interagir co resto dos cativos e cativas en galego, non? A partir de aí, a partir de un uso normalizado e descomplexado da súa lingua, pois poderán adquirir outras linguas que tamén son moi importantes na nosa sociedade na actualidade, como o castellano ou o inglés, mas ten que ser a partir dun uso non conflictivo da súa propia lingua, e isto eu penso que hoxe en día só ofrece a semente. Se eu algún día tiver fillos, eu gostarei de integralos na semente, non só para que manteñan a súa lingua, senón sobre todo para que sexan felices. Penso que iso é o que desexan todos os pais e máis. Non quero condenar os meus fillos ou fillas a seren bichos raros nun sistema público en que hoxe en día todos os seus iguais, todas as persoas da idade que terían os meus fillos e fillas nese momento se expresan en castellano.